A moción de censura do pasado 23 de xaneiro na Mancomunidade do Salnés segue a traer cola. Hoxe os alcaldes do PSOE da comarca decidiron plantarse. Non imos a ser nós o que financiemos a moción de censura. Eso está clarísimo, e menos cando imos ser perxudicados desa moción de censura. Refírense ao salario que presuntamente o Partido Popular quere conceder ao independente José Aspérez en calidade de dedicación exclusiva polo seu papel como delegado de turismo. Recordemos que o voto a favor de Aspérez foi decisivo para que a moción de censura froitificara e o PSOE perdera a presidencia. Non vou adicar ni un solo céntimo dos veciños e veciñas de Meis para pagarlle un salario a ninguén. A Concello de Meis que non se lle liquide ni un solo céntimo para pagarlle o salario o delegado de turismo, señor Aspérez. Eu entendo que que quen se beneficiou do seu moto lle terá que pagar, que yo pague agora meaño, que estará encantado Carlos Vieite de pagarlle un salario a Aspérez, supoño, que yo pague Sanxenxo, que yo pague Ribadumia ou que yo pague Vilanova. Meis non vai a pagar ni un solo céntimo. Ante esta posibilidade, algúns dos alcaldes socialistas plantexan unha saída parcial da mancomunidade, pagando tan só os servizos básicos mancomunados. Vamos a ver como evoluciona isto, porque desde logo plantexarémonos continuar ou non na Mancomunidade do Salnés. E o digo claramente, porque desde logo o consenso está roto, ese acordo voluntario de concellos está roto, apartarémonos de todos os gastos e participaremos solamente no suministro de agua, porque a Xunta de Galicia non nos dá outra alternativa, lógicamente, pero é un ben necesario que nos ten que resolver. Os socialistas presentaron hoxe un escrito pedindo á secretaria da Mancomunidade que aclare con cargo a que partida se vai sufragar a dedicación exclusiva de Aspérez. Tamén solicitan que se pronuncie sobre a legalidade da manobra que quere realizar o Partido Popular, situando a cambadesa Sabela Fole como vicepresidenta. Si hai 9 municipios e metemos a unha persona de un municipio ademais onde non está gobernando, procese unha certa contradicción, no sentido de que o municipio que está aí voluntariamente representado polo seu alcalde vai estar representado tamén por unha persona da oposición. A maioría dos municipios que hai, que son 5 do PSOE, vese descompensada coa introducción de unha persona allea á Xunta e desequilibre esas forzas. O que si desbotan os rexedores é continuar coa batalla xudicial para botar abaixo a votación da moción de censura.